En xeral, a todos. Pedimos, iso sí, que por favor caladiños para poder escoitar. E xa lle damos paso entonces a Bea e a Dani, que van a ser o fío conductor desta actividade que nos van a ir presentando a cada un dos... A celebración das actividades polas letras galegas cumplimos a responsabilidade de potenciar e impulsar a nosa realidade lingüística e cultural dende a escola. Este ano é dedicado á figura de Uxío Novo Neira, poeta que dende o seu universo da montaña cantou a forza de